O meu nome é Benino, teño 64 anos. Da vida fui mariñeiro, empecé ao mar con 16 anos. Empecé nun barquiño de madeira, ali na Coruña, permitía agua como un cesto, non quise embarcar. Depois fui a Gransó, nun barco que se chamaba Freire Costas. Ali o peixe viña a granero todo. Viña nos departamentos que se chamaban casilleros. O que máis se aproveitaba era a merluza e a que máis se coidaba. Porque había que picarla moi picadiña e poñela moi ben estivadiña. Para que non collera aire, pois tapábase con levo outra vez, e se viña. O peixe traíase moito, e as bodegas viñan sempre cheas, se non se terminaba con peixe un pouco bo, pois traíase xurela, e nos últimos días que era o que se aproveitaba para traer. O peixe, antes de ir para a nevera, había que limpalo, destripaba nuns, e o que iba a picar a neve era o axudante do contramaestre. Que picaba a neve, había que picarla moi miudiña. As cigalas tiraban só martóns, non era como hoxe, traíase nos últimos días, na máis, que se non estropeaban. Antes era todo moi diferente. As malletas era alambre, había que forralo con esparto, era moito traballo. Isto facíamos cando íbamos para o mar e cando viñamos. Empezábamos había que medir o alambre e facer as malletas. Os aparellos eran de fío de cáñamo. Non era como hoxe que é plástico. O plástico empezou a despois máis tarde. Bueno, despois, por motivos e tal, quedei en terra. Empecé a facer nasas para ir á baixura, me dona a baixura un pouco, depois empecé a facer algunhas para vender e tal. As nasas eran de madeira, se facíanse, cando empecé eran a 800 pesetas ou así, ou a 600, non estou seguro. Despois agora xa valen 8 euros e pico. A madeira facía na Lanfisterra, para lá viña xa doblada, virada e usada feita. Non era máis que coser a rede e clavala. As nasas que é un oficio do máis antigo xa. Pois tamén as hai de ferro. As de ferro, fai o ferreiro todo, despois hai que forralas, metelle a rede e forralas. Forrase con goma, despois amárrase ou con tansa ou ben con fío. Unha nasa para forrar leva normalmente unha hora unha de ferro. As de madeira xa non levan forro ningún, xa porque por riba dos barrotes levan outros clavados que é o que defenden a rede. Unha nasa de madeira para facela, pois levalle a un home que teña algo de práctica, media hora ou así. As nasas pescan en nécoras, camaróns, despois hai nas para o pulpo, do pulpo teñen a boca diferente, unha boca que levan de tubo, unha que é un pouquinho máis largo. As do pulpo son tamén un pouquinho máis grandes, é algo máis alta. Se permiten 40 nasas por tripulante. Pero hai moito que facer sobre eso, porque todo o mundo anda con máis. Con 40 nasas non vive ningún mariñeiro. Entón, por iso hai que andar con máis das que se permite. A nasa van cunha madre para largalas, pois arríanse ao fondo cunha madre, que vai cunha boia á superficie, para saber onde están caladas. A nasa vale para mariscos todos, pero eso. Alguna vez algún brillante entra un santiaguiño, pero deses peixes é moi raro que veña outro. Teño feito moitas nasas, moitas. Hoxe non se fan casi ninguna, fago 4 para os fillos así, unha encarga ou tal. Eso, e con isto remato.